Onde vas a San Francisco? Non te vayas marear. Se te vas a San Francisco, vai pola ribeira. Se te vas a San Francisco, non te vayas namorar. Se te vas a Ohio, pinta un lagarto no saio. Veña, todos. E así é como coñecín o meu Pedriño. O teu mozo é un indixente. Pero mira para diante, muller, que aínda imos ter un accidente. Non é un indixente, dá clases, é músico e animador sociocultural. O que eu dicía. Vaya chollazo. E a túa moza unha porcalleira como a ti. Bueno, muller, cando toca selo, algo porquilla sí que é. Tranquila, non te sulfures. Non te cabrees que estou de broma. Se a miña Pura é o ser máis maravilloso que coñecín na vida. Tenra, doce, cariñosa. Nunca lle verás un mal xesto, unha mala palabra. Nada. Ao final vai ser que o amor amansa as feras. Será que movo montañas, ou? Ben sei o que me digo, Tino. É verdade, eh? Cando atopas alguén que che complementa, sabes que vai ser a túa persoa especial. Esa persoa pode despertar en ti cousas que levaban tempo esquecidas. Éme igual o tempo que leves en foder. Se queres afiar o pisarrillo, pon a pasta por diante. Oli, onde te metes? E ás veces, nunha mirada podes atopar todo o que andabas buscando. A pasalo ben, lince. Así é como me sinto co meu mellor colega. Quen precisa pibas cando podes contar co teu brother? Eu estou de acordo contigo, Oli. A miña alma xemelga non é a miña parella. Tamén é a miña mellor amiga. Pero entón gústache os bivalvos, ou que? Eh? Conta aí, conta aí. Sempre está aí, apoiándome cando necesito. Cabaleiro, outra copa! Que sexa doble! Animándome nos momentos difíciles. Nena! É a miña mellor aliada. Uns manolos. Dime que eran dos chinos van. Ai, como te quero, miña veciña. Como van que nos van matar a todos? Bo, sodes uns peseteiros. O meu matrimonio é robusto e verdadeiro, non precisa de cousas materiais pa sustentarse. Que fas, Paruliña? Nada, estaba buscando os antidepresivos. Oh. Pobre. Un matrimonio leal e honorable. Papel, tijera. Hola, papi. Hola, papi. Buah, tíos, a min tanto falar de amor estánme dando unhas ganas de mexar. Pois agora non imos parar, así que terás que aguantar un chisquiño. Bueno, saco e fago aquí mesmo. No! Archedemo co mexón do carallo este. Xa estragou o momento. Pode parecer que non son un home sensible, pero ben sei o que é o amor. A min Pura cambioume a vida. Podemos sentirnos moi afortunados de estar a gusto coas nosas parellas. Creo que o meu mozo me engana. Oh. Pollerías Martínez, dígame. Quen coño te crees? Sabemos que non estás no coche do noso contacto. Que pensabas que enviando a este pailán podías darnos o pau, no? O teu colega non ten o paquete. E ti xa deberías saber que os sabichóns como a ti non van durar moito connosco. Así que tes media hora. Media hora para voltar, que é o que lle queda a este. Tenrura, templanza e cariño. Por iso a confianza é a base do verdadeiro amor. Es un auténtico cabaleiro, Tino. Cula rural. Estáseme poñendo o coiro de pita. O meu pobre Pedriño, sofocado con clases e concertos, eu aquí desconfiando del. Vouno chamar agora mesmo. Ai, a miña Parruliña. Me está botando de menos e non sabe vivir sin min. Vouno chamar agora mesmo. Veña, ide. Non, ovos non nos quedan, eh. Veña, veña, que xa rematei. Veña. Veña. Sei que ás veces teño pequenos cambios de humor, pero quérote moito. Por suposto. Por suposto que os meus pais poden quedar cos rapaces. O que me sorprende é que vaias tan avanzada na lección como para tocar xa en público. Oh, un concerto, que xenial. Pero que pena que sexa hoxe, non te poderei ver tocar. O coelliño da sorte chama a ese sitio. Home, home, non creo que vos pidan o coro de Pachelbel, eh? Xa sei que non se toca con guitarra. Coelliño da sorte. Va, unha discoteca ten bo sitio como outro para demostrar o teu arte. Ás 9:30 seguro que vai moita xente. Mira, o que podemos facer, se queres, eu chámote ás 9:00, deséxoche sorte e así tes media horiña para concentrarte. Paréceche? Veña. Quérote moito. E como din os do teatro, moita merda. Mua. É ben curioso, eh? O que? As vosas parellas. Xuraría que van a estar no mesmo sitio á mesma hora. Non creo. A O miña meu muller mozo ten un concerto. <laughs> Non me digades máis, ás 9:30 no Coelliño da Sorte. Chama a eses cabróns e asegúrate se teño que facer un abrigo de escroto. Tranqui, chorma, eh? Que non vos dixeran que tocaban xuntos nun local con nome de puticlub non significa que... Xa chamo. Temos aquí.